María Pastora, pois esa historia ten máis chicha, é un pouco ficción tamén, pero basease nunha historia real dunha muller que vivía por ali por Ribadeo, que eu son dali do lado de Rinlo, mando un saludo ás miñas veciñas e veciños. Bueno, fala basicamente dunha muller que tiña unha sexualidade máis libre e acabou matando con un sacho a unha especie de policía local que din as malas linguas que se intentou propasar. Porque somos punkis, pero tamén traballamos. Hai xente que traballa pola tarde, entón non nos queda máis remedio que ensayar pola mañá. De cor societario somos Cipri, que como se ve aí toca o baixo, Carlos, a mandolina e tamén coros cando non está afónico, Roy, que toca o acordeón, Ares, que toca a batería, Iago, que toca a gaita eléctrica, o cal xa un sacrilexo tradicional, e eu son Xavi, que toca a guitarra e canta. De cor societario, sí. Estuvemos poñendo os carteles todos polo monte, eses que biche tal. Un ano antes de montar o grupo, máis ou menos, empezamos a poñer os carteles, e cando pensamos que había suficiente, por nada, decidimos xuntarnos. A verdade é que montámolo eu e o gaiteiro, fomos aí fichando amigos que tiñamos desperdigados polo mundo, que máis ou menos vivían por aquí, por Compostela. Basicamente, o que temos son cancións nosas e logo cancións tradicionais galegas que lle demos o toque un pouco de punk folk, non? Vellos contos, basicamente un tema que lle fixemos nós a música e a letra, do que fala o tema, cuestiona o tema de que o progreso sempre é necesariamente mellor sin atender ás consecuencias ecolóxicas, económicas ou sociais que pode ter calquer proxecto económico como estes das minas que hai por aquí últimamente.